O Museo do Gravado de Artes realizará ao longo deste ano diversas actividades para conmemorar o 50 cabodano de Pablo Picasso. Entre as actividades previstas figuran tres exposicións que poderán visitarse nas instalacións. Entre as actividades previstas están tres exposicións que se van a realizar ao longo deste ano 2023, Gravados ao linóleo de Pablo Picasso, unha homenaxe ao Pablo Picasso con artistas da comarca como son Manuel Ayaso e Alfonso Costa, e outra exposición coa que finalizaremos o ano que está dedicada á técnica do lino gravado. Na presentación destas actividades tomou parte tamén o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, xa que con elas colabora a Xunta de Galicia. Evidentemente, nos desde a Xunta de Galicia estamos encantados de poder colaborar, farémolo a través dun instrumento, a través do convenio de colaboración para actividades, para poder axudar no financiamento destas tres actividades, e agora pues, o que nos queda é pues, bueno, difundir adecuadamente a realización destas actividades e, sobre todo, poñer en valor unha vez máis os importantes fondos artísticos que alberga este museo e que permite que, ante unha celebración da máxima exixencia como é a celebración picasiana, porque, como sabemos perfectamente, hai moitos artistas no mundo, en Galicia, en España, por suposto no resto do mundo, pero hai poucos da capacidade de chegada ou de nivel de coñecemento, e tamén, xa a nivel máis profesional, a nivel máis do ámbito artístico, que tivesen unha pegada tan fonda na evolución da arte contemporánea como foi Picasso. Na presentación tomou parte tamén o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, que aproveitou a oportunidade para sacar peito e poñer de relevo a importancia do Museo do Gravado de Artes. O rexedor destacou o feito de que un dos fondos do museo se sume tamén á exposición Picasso Branco no Recordo Azul, unha gran mostra coa que a Xunta reivindica a pegada galega na traxectoria do artista, que poderá visitarse no Museo de Belas Artes da Coruña. Ribeira non sabe presumir de o seu e, sobre todo, non sabe presumir do que ten, e a veces creo que lle falta conocimiento para saber que realmente o que hai en este museo moi poucos lugares do mundo se pode encontrar. Busquemos ao artista que busquemos, pois aquí haberá fondos e aquí haberá un amplio documental para poder, como así estamos facendo, ir levando o nombre de Ribeira deste museo por gran parte do mundo.